Este ano, pois, digamos que a parte que temos, que hai unha parte, digamos, de proyección, onde teremos a un cociñeiro coñecido como é Chicote, que nos dará unha repercusión mediática importante, e tamén a petición da cofradía, que así nos parecía tamén lógico, que hubiera unha degustación popular tamén, que eso será o domingo. A visita de Chicote será tan só o aperitivo do amplo programa destas xornadas que buscan promocionar o produto estrela da ría noiesa a través da súa marca de calidade. Iniciativa conxunta na que colaboran distintas entidades, tanto locais como autonómicas, na promoción dun produto que é tan importante para a nosa vila como o berberecho, cunha incidencia económica local e unha calidade acreditada que o convirte nun manxar producido na nosa ría, e con estas xornadas un pouco que se pretende dar unha difusión que é precisa para que aqueles que non o coñecen poidan conocelo, degustalo, e os que o coñecen sobradamente poidan disfrutar unha vez máis deste magnífico produto. A parte técnica dará comezo venres ás 4 da tarde con numerosas charlas que terán continuidade o sábado. Paralelamente, desenvolveránse actividades complementarias. Hai varias actividades, tanto en Noia como no Freixo. Haberá show cookings a cargo de Diego López, do restaurante La Molinera, con berberecho de Noia, e tamén hai varios cursos de catas e corte de xamón no Náutico do Freixo, a cargo de o curso de corte de xamón a cargo de Emilio, que é un campeón gallego de corte de xamón. O domingo terá lugar a degustación popular a partir da 1 da tarde na Alameda, con empanada e arroz con berberechos. Mas vai haber unha degustación para todo o pobo de Noia e os socios aí na Alameda o domingo de 1 a 3 da tarde para que degusten o berberecho, non? No programa destas xornadas enmárcase unha edición máis do Vai de Tapas, promovido por Noia Histórica, no que participarán 14 establecementos da vila. Hai 14 establecementos participantes, a maioría deles con máis dunha tapa, e a verdad pois é que hai algunha pois con moi apetecible, non? Hai ceviches de berberecho, empanadillas, tortilla e bueno, demais elaboracións que creo que van a sorprender ao público en xeral.